Yolanda Díaz Pérez, portavoz do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, sobre o financiamento das concesións de obras, bens e servicios públicos da Xunta de Galicia. Ten a palabra para formular a súa pregunta, dona Yolanda Díaz Pérez. Bos días, presidenta. Señor Feijóo, dixo unha verdade vostede. En Galicia coñecémonos todos, agás vostede, que era o único neste país que non sabía quen era Marcial Dorado. Todos os que era vostede, non sabía quen era Marcial Dorado. Señor Feijóo, ven a falarlle de corrupción. De corrupción do Partido Popular, pero tamén de corrupción do Partido Popular de Galicia que vostede preside. Señor Feijóo, a corrupción é un problema gravísimo, pero sobre todo é unha forma de goberno. É a forma de goberno que vostedes están a practicar para que sigan mantendo o poder os que non se presentan ás eleccións, esos os seus amigos aos que les axudican directamente obras e cos que levan traballando durante hai moitos anos. Eses que están tras de sí para efectivamente vostedes estar a facer o que están facendo. Mentras tanto, vostedes apremian, atacan aos traballadores, ás traballadoras, ao sector naval, aos pensionistas, desfalcan o público para leválo aos seus amigos. Esa é a súa forma de goberno que hoxe estamos a denunciar. A mí gustaría, señor Feijóo, que non faga como o seu homólogo, o señor Rajoy, onte, que nos diga a verdade e que diga, ademais, que diga claro se vai a comparecer diante desta Cámara, se non ten nada que agochar, que lle explique a cidadanía deste país se hai financiación irregular no Partido Popular de Galicia ou non, porque vou a ler alguma cousinha da causa Bárcena, señor Feijóo, fíxese. Nos din aquí, por exemplo, nesta causa, folio 4.482, que hai unha serie de bloques de recibos que efectivamente demostran que se fraccionaban determinadas aportacións nalgúns deles, efectivamente, e di que, con todo, hai distintos ingresos que chegaban a sumar un total de 2.600.000 euros provenientes de Galicia. Isto é o que afirma un señor que se chama Modesto Fernández, que era o xerente do Partido Popular de Galicia cando vostede xa estaba aquí, señor Feijóo. Pero ademais, fíxese, hai cousas moi interesantes de empresas coas que vostede leva traballando e axudicando neste país. Por exemplo, Copasa, 370.000 euros, Tojeiro, a planta de gas, gas natural, os que levan os gaseiros fora deste país, 60.000 euros, Grupo Campo, 200.000 euros, ACS, 60.000 euros, EGASA, 100.000 euros, suma e sigue. Pero, señor Feijóo, o máis grave é que hai un auto de un xuiz maligno, que é o xuiz Ruz, que é de data 22 de novembro. E vou a ler como di que hai unha mafia que está traballando no Partido Popular, tamén no Partido Popular de Galicia. Di este auto. Permite, pois, confirmar, a nivel indiciario, obvio, la posibilidad de que ya se avanzara por los integrantes de la unidad de auxilio de la AEAT respecto de la presunta existencia por parte del Partido Popular de una cierta corriente financiera de cobros y pagos continuos en el tiempo al margen de la contabilidad remitida por el Partido Popular al Tribunal de Cuentas. Señor Feijóo, esto é o padrino, é a familia, a súa. Vai a rendir contas neste país sobre a súa financiación irregular, sobre estes pagos que están rubricados pola policía científica e os expertos que están na causa de... Moitas gracias, señora Díaz. Vai a decirnos algo, señor Feijóo.